No día de hoxe sae publicado no Diario Oficial de Galicia as resolucións polas que se declaran comarcas de emerxencia cinexética polo problema do xabaril. Van a ser 29 comarcas en Galicia, 198 concellos, o que vai a supoñer en torno a un 68,4% da superficie do territorio galego, que vai a estar vendo como esas medidas adicionais que se van a poder facer para accións de control da población do xabaril nas que podamos actuar. Despois da reunión do mes de xuño, onde se fixo un análise na Comisión de seguimento dos danos producidos polo xabaril, onde temos representación das diferentes administracións, onde hai presencia da Federación Galega de Caza e tamén das organizacións agrarias, e despois de facer unha evaluación moi pormenorizada de todos os parámetros cos que temos que manexar, por unha banda o que son o número de avisos por danos ocasionados polo xabaril, despois de analizar as superficies sobre os concellos e tamén sobre a comarca onde se están producindo esos danos, despois tamén de analizar en que comarcas tamén temos explotacións de porcino e tamén vendo o índice que nos pasa a DGT dos accidentes de tráfico, somos quens de formar e despois de un claro análise de facer esta declaración. Que supón esta declaración? Son medidas preventivas, van a ser medidas adicionais ao que xa neste momento desta temporada de caza, que vai a entrar, que xa está en vigor e que con esta nova medida de declaración de emerxencia cinexética que entra en vigor mañá, día 27 de agosto, que estará durante 6 meses ata o 27 de febreiro, medidas adicionais ás que xa están agora mesmo os tecos analizando con diferentes accións, con son as batidas que están a facer o día a día, pero que a maiores van a verse implementadas por esas accións de caza por danos e as que veñen xa a maiores recollidas na declaración cinexética. Isto vai a supor que nestas 29 comarcas os tecores van a poder actuar calquer día da semana durante todos estes 6 meses, que van a poder utilizar unha serie de medios que habitualmente non, como son esos visores ópticos para analizar, sobre todo para esas esperas nocturnas e sobre todo tamén algunha acción importante que van a ser esos cebadeiros para poderlos poñer en esas zonas onde reiteradamente temos danos e que vai a ser como atraínte para despois poder facer unha acción de captura deses xabarís. Neste caso, todas as accións, o obxectivo que temos é minimizar todos os danos, toda esa preocupación que ten a Xunta de Galicia, que ten tamén moitos gandeiros dos danos que está a producir o xabaril, pero tamén un dato moi importante, tamén como medida preventiva pola peste porcina africana, e por iso estamos incidindo tamén en zonas onde a produción do porcino tamén é importante. Como novidade nestas 4 declaracións de emerxencia cinexética vai a darse a posibilidade de poder abater ou poder capturar, en este caso, todo este tipo de xabaril con diferentes idades, pero sobre todo incidindo nas femias adultas, subadultas e tamén de maneira excepcional e con autorización da Dirección Xeral as crías e as femias seguidas tamén de crías. Yeah.